Máis temas, máis asuntos. Botado unha ollada ao noso muro de Facebook, que temos aí vídeo podcast hoxe 4 polo menos, con actualidade. Estou amosando precisamente a cámara, a nosas cámaras, un cartel que di Torneo de Chave, Festas do Apóstolo 2026 na Alameda de Santiago. Pero final hai. Hai. Torneo da Chave hai. O 17 e o 18 de xullo. Agora repasamos a programación, como se reparten estes 2 días o torneo e a competición. O que algún pode botar de menos é que dentro da programación das Festas do Apóstolo, que como xa ven, pasaron de 15 a 10 días, que están sendo moi criticadas pola programación en sí mesmo, non pola calidade dos artistas que a conforman, que é eso indiscutible, senón por falta de outros artistas, grupos, experiencias que contribúan a ter unhas festas pois aínda máis redondas. Eu non son de números romanos, XL, pero agora yo pregunto aquí que edición é a José Fuentes, que é o presidente da Asociación de Xogadores da Chave. José, bo día. Bo día. Que edición é? A 48 anos. E penso que 48 anos formando parte este torneo da Chave importantísimo, medio secular casi, sí, nas Festas do Apóstolo, e este ano non. Eu non sei se quere empezar por aí ou quere empezar por outro lado, pero José, como estades? Como dices ti, chave hai. Chave hai. Vai haber chave o día 17, este viernes, mal o sábado, sin problema ningún. Mañá é pasado, que mañá é pasado. Xa estamos aquí. Xa estamos aquí. Estamos aí xa, exactamente. Vai haber torneo. Vai haber torneo. Sí, 48 edicións. Agora falamos da programación de estar e non estar, que penso que hoxe vai haber unha reunión, agora me falas tamén diso. José, torneo da Chave. Para aqueles despistados máximos, estamos a falar dun xogo tradicional, dun xogo que non se pode perder, e dun xogo que forma parte pois do día a día. No Escalo, o domingo, na festa do Escalo, tamén 50 anos, tamén vai haber un campeonato de chave, nas festas do Apóstolo, na Ascensión, en distintos capítulos aí a chave está presente, este fin de semana toca chave. Sí, iso indiscutible xa. A ver, chave vai na ver porque ten cabela, porque máis é unha tradición que, xa digo, de toda a vida. Hoxe en día, daquela xogabas ao fútbol, xogaba a Compostela, había moitas cousas, había a volta ciclista, había moitas cousas, pero a chave jamás perdeu a tradición e está aí, está viva ainda o que é a chave. Que é isto da chave? Como, para aqueles que non saiban moito deste deporte, desta práctica e demais, como é unha partida de chave? Como é un campeonato e un torneo de chave? O torneo este, por exemplo, da Ascensión ou do Apóstolo, xógase por parexas. Vale. Entonces cada partida vai a 100 puntos. 100. A 100 puntos. Ou a primeira que chega a 100 puntos é a que gana a partida. Perfecto. Vale. Entonces temos unha distancia para os homes, por exemplo, son 14 metros, 20 centímetros de distancia. Esto dos 20 centímetros? Esto... Sí. Ven así estipulado? Sí, 14-20. Sí, ese é o reglamento de toda a vida. É o reglamento de toda a vida. Entonces, cada parexa, que vai por parexas, claro, sí. xogas unha contra as outras, o primeiro que chega a 100, que é o que falei antes, vale. Vamos a ver, cada chave que das son 8 puntos. Vale? Se das un par, son 16 puntos. E se o contrario está tirando por detrás e lle dá outro par, hai que volver a tirar os dous xogadores ao mesmo tempo. Vale? Porque non valeu para ningún, porque non pode sumar nin para un nin para outro, porque un sacou o outro. Perfecto. Vale, iso vale entendendo, non? Sí, de momento sí. Vale. Pois iso é interesante. Vale. Despois tamén temos o campeonato das mulleres que tiran un pouco menos. De distancia. Exactamente, tiran a 12,50. Moi ben. De metros, 12 metros, 50 centímetros. Vale. Canta xente vai participar neste torneo, por exemplo? Home, mira... Canta xente, canta... a ver, nós este ano, por exemplo, na Ascensión desbordaron, viñeron 31 parexas. E o no Apóstolo, contamos con elas, por lo menos, contamos con esas, e máis, pois, temos as das mulleres. Se é que ainda xogan uns cuantos, Imagínate. De todas as idades, hai canteira neste tipo de práctica deportiva ou hai xente un pouco máis madura? A ver, hai un pouco tamén madura, sí. Pero estamos entrando aí xente nova. Sí. Aí temos aí o Fonseca, por exemplo, ese de aquí en Santiago, que teñen dous equipos. Ben. O Anxo ten 2 equipos, que é un bar que está ali invite.
Nada, vese que a xuventud quere entrar, porque todo a empezar, empezan a dar, e como lle den unha vez, pois despois di, den unha vez, vou a ver se outra máis. Voulle facer, José, preguntas de principiante. Sí. Isto, aparte dos torneos, dos campeonatos, a ascensión, hai unha liga regular, hai unha competición ao longo do ano, non sei como se distribúe esta liga, esta competición. Sí, temos unha liga de 11 equipos. 11 equipos. 11 equipos, exactamente. É galega, é provincial, é local? É local. É local. É local. Houve un ano aí que estuvemos xogando, competindo a nivel Galicia, pero, bueno, por motivos da Xunta, pois, bueno, perdeuse. Foi quedando e perdeuse. Vale. E foi unha pena, porque competimos Ourense, Ferrol, Vigo, Santiago, A Coruña... Home, dáballe un pouco máis de realce, non? Claro. Bueno, perdeuse eso. Sí. A competición son 11 equipos de Santiago. De Santiago, sí. Onde competides? Bueno, cada un ten as súas eiras. Vale. Nos bares, por exemplo. Vale. Nos bares, nas eiras dos bares. Sí. Que onde habitualmente se... Exactamente. E que engañou cando é a competición? De que se acabou. Se acabou. Antes de hora de empezar o Apóstol, se acabou. Entonces, que engañou? Que enganou foi o Sacho Terrelo. Bar Puente, Sacho Terrelo. Bar Puente. Vale. Así. Pois parabéns. Sí. Hai competición? Sí, hai rivalidade. Hai competición, hai. Este ano somente por un punto. Ui. Sí. Un 61 e outro 62, que tiña. 62-61. Un punto, fíjate que diferencia. Estivo apretadísimo. Está apretadísimo, moito. É o primeiro ano que está tan apretada, Bueno, pois mira, goza tamén de boa saúde o mundo da chave. 48 anos que se celebra este torneo das festas do Apóstolo. Non está este torneo na programación. Isto molestoulle a José e supoño que a todos aqueles que participan desta celebración. Porque da igual, non pasa nada, hai torneo de chave igual. Non é o mesmo. Aparte de ser un cariño en sí mesmo, pensar dende unha institución como é o Concello en formar parte, este ano non sei que circunstancias se deron para que non ocurra, e depois a repercusión que dá a ver unha programación das festas do Apóstolo e que se inclúa o torneo da chave. Importante na difusión da propia chave, non? Moi importante. Así o entende? Sí, eu entendo. Que pasou, José? Explícame isto. Porque non o sei. Non sei, un malentendido que nada, deronlle pallante, pero resulta que ao reducir o problema que foi iso, ao reducir as festas, non entra no libro, porque o pregón parece ser que ainda é o día 22. Que non sabemos que será o pregoeiro, igual vostede non o sabe. Claro, nin sei, de verdade. Non se sabe. Que a miña mano o corazón, non sei quen vai ser. De momento non o dixeron, parece que se ten escollido. Pero o reducir as festas é onde ven o problema. Claro. De que non figurades no libro, na programación e non estades presentes. Claro. Tedes reunión hoxe? Hoxe vou ter unha reunión ca concejala de Deportes, Pilar Loeiro. Bueno, vamos a aclarar o asunto, porque eu con ela nunca tuve problema ningún. Para min é unha boa persona. Aí eu entendo que foi un malentendido, que nin eles mesmos, se eles se deron conta que iba a ser reducida precisamente os días, pois falarían con nós, pero nada, non hasta a fecha, chamoume ela, quere falar comigo, bueno. Foi unha reunión que solicitou a concelleira. Si, a concelleira, de todas formas, xa digo, chave vai haber, non vos preocupedes xogadores, non vos preocupedes aficionados, que a chave vai pallante. Eso é a parte importante, sen dúbida, e despois, claro, xa se daba como por feito, pero reducir quedouse fora, en fin, isto é algo que... Con respecto á parte económica, pois son eles, precisamente, o Concello, que nos aporta os premios, aportanos todo. Segue aportando tamén neste campeonato, máis alá de que non este presente dunha forma oficial. Nada, eso non vai abaixo. O problema foi ese, que non salen no libro das festas, a xente me chama, e eu... Claro, moitos dirán, non hai torneo, claro.
Claro. E que era un escaparate, que é o que dicía eu, que moita xente se enteraba das datas, das horas, Sí. porque aparecía no programa. Claro. É así, no? É que a xente está así, está acostumbrada a ver o programa, se resulta que van a ver o programa, e xogadores que agora hoxe en día están jubilados, que non salen, me chamaron dicindo, pero este ano non hai tal. É que non sale, non se ve nada na prensa, non se ve nada. É que podería haberse modificado incluso as datas, non? Sí, que non había problema ningún. Con a autorización deles non hai nunca Claro. había, non hai problema ningún. Eles dicen que xogar tal día, pois nós xogamos tal día, porque non hai o pregón, non sale no pregón as festas, sale tal día, pois tal día. Claro, Por nosa claro. parte non hai problema ningún. Bueno, Sempre colaboramos con É un eles. despiste que bueno, ao final, bueno, o Concello colabora, a relación coa concelleira polo que me di é boa no día a día, Sí, e demais, sí. pero é un despiste que ao final, pois sí, un despiste de protagonismo, de contar coa chave, incluso para o propio Concello, de contar coa chave, co traballo que fai a asociación, co traballo dos deportistas, é un traballo que desluce un pouco a chave en sí mesmo, non? Sí, é que a chave, xa digo, É que... eu creo que hoxe en día patito feo, hoxe todo o mundo nos pregunta o da chave. É da chave. Sí que hai chave, non hai problema. Non vos preocupedes que hai chave, hombre. Hai chave, aquí está o cartel. Eso é. Ah, home, Sí, señor. chave. Mañá é pasado. Chave para mulleres e para homes. Home, Eso. onde será? Que horarios? Vai ser en A ver, que o viernes, empezamos ás 7 da tarde con as mulleres, Sí. hasta as 8:30 máis ou menos, Vale, vale? vale. E depois ás 8:30 temos a inscripción ás 8 da tarde, de 8 a 8:30 para os homes. Perfecto. Escriben ali nun momento. Ás 8:30 máis ou menos, un minuto arriba, un minuto abaixo, empezamos a xogar o torneo o que é da chave dos homes. Vale. E depois, o sábado, empezamos ás 5 da tarde hasta rematar hasta o Ata final. que remate. Hasta que remate. Na Alameda. Na Alameda. Arriba, onde está a guardería. Ali arriba. Vale. Pois o conta con ilusión. Que pensa que vai ocurrir na reunión agora a unha, José? Nada, con boas palabras. Levarse ben, non? Con boas palabras é o mellor que Que é. para a 49 edición que este dentro da programación Nada, non hai problema ningún. Darlle un abrazo a Pilar, que todas as festas lle salgan ben, que é o que fai falta. E tirar pa allante, que é o... Como se queda vostede un pouco coas críticas que reciben? Que isto é algo común, se houbera que facer as festas ao gusto de cada un, pero está vendo críticas por reducir sobre todo tamén as datas. Sí. A ver, sempre sabemos que nunca está ao gusto de todos, pero bueno, hai que tirar pa A allante. vostede lle gustan? Que é o que máis lle gusta das festas A min todo. do Apóstolo? As Eu orquestras, e a ben. chave, a chave sí, por a diante. orquestra tamén, a chave xa é primeira. A chave é primeiro. A chave é primeira, depois ir a ver a noria, cornetiños, a ver as tómbolas, e comer o pulpo. Cuidado, Sempre importante no Apóstolo tamén. Cuidado que o pulpo non nos perdono, Eso baixe que a baixe non perdono. Vémonos o domingo no Escalo, porque despois deste torneo mañá e pasado, o domingo tamén facedes o sexto campeonato da chave, creo, non? Sí. Como vai ser no Escalo aí en Chaián? Mira, por a mañá van a xogar o que queira, tirar uns tiros ali libremente. Probar un pouco. Probar ali un pouco o tiro, a forza e todo Eu eso. probarei, José. E despois pola tarde, te espero. Eu probarei. E despois pola tarde sí, empezamos o campeonato. Vale. O que queda é por libre, o que quera vir, sin problema ningún. En Chaián, con as actividades, con concurso de pesca do Escalo, con entrega de trofeos, ali estarei eu, que me invitaron de novo depois ao xantar, que ali, mira, que fala de pulpo, José, comes ali, non? Hombre, sí, Dios quere. E depois o partido. Hombre. Quen vai gañar? O partido. Quen vai gañar o Mundial? España de los españoles, siempre. Sí, no. Argentina ven aí, Non te me rías, vai ganar España. Non vai te ganar España. Temos os seguintes convidados aí escoitando, din que sí, din que vai gañar España. España de los españoles. Segunda estrela. Eu Bueno. por digo que sí. Sí. Despois deste torneo e despois do Escalo, descanso, e cando comezaría a competición de Liga? Ora, mira, xa que Sí. me indicas o que vai haber ahora no mes de setembro, Sí. temos a Copa de Chave tamén, vale? Tamén por eliminatorias, Vale. en setembro. Vale. E aí acabamos. E aí acabades. Hasta o ano que ven, Vale. porque depois ven o inverno en se pode xogar. Pero, José, ves para días antes e falamos da Copa de novo aquí. Bueno. Sí? E damoslle un pouco de Gracias. protagonismo. Gracias por acompañar. Vémonos no torneo da chave, a disfrutar das festas do Apóstolo, xa na antesala torneo da chave, hai torneo da chave hoxe mañá na Alameda, tedes toda a info nas redes e
buscando ben, que vaya ben esa reunión, que xa quede todo feito para as seguintes edicións, Sí, de que ten que estar sí ou sí nas festas da programación do Apóstolo, e vémonos tamén o domingo en Challán, no Escalo. Nos vemos. Vaya fin de completiño, Digo Madre yo, mía. Graciñas, José, grazas. A ti.